Demócrata, tenga palabra o señor Vázquez. Moitas gracias, señor presidente, e bo día a todas e a todos. Bueno, imagino que ninguén se ofenderá nesta sala se digo que a presente proposición de lei non se chega nin de lonxe o que debera de ser unha lei de participación no Parlamento de Galicia ou a casa onde reside, en teoría, a vontade popular dos galegos. A norma non pasa de ser un vago intento de outorgar unha ilusión participativa á cidadanía nun contexto social no que esta se amosa profundamente defraudada polos mecanismos de representación institucional. O proceso de ponencia foi igualmente pobre, sen debate, sen unha mínima reflexión sobre a incorporación ou sobre a posibilidade de incorporar mecanismos de participación verdadeira. Cando a participación é precisamente o cerne do debate social en torno ao noso sistema democrático, independentemente da perspectiva que empreguemos cada quen, si parece evidente que a nosa democracia non goza precisamente de boa saúde nestos tempos, non? Porque se pretende reducir a democracia a un mero mecanismo de selección de élites, e isto está a ser impugnado por unha cidadanía que sinte cada día máis a necesidade de xa non só participar, senón de asumir o protagonismo das decisións que lles afectan. E iso se amostra na desafección do voto, que ven acompañada, ademais, por sistemas electorais escasamente proporcionais e representativos, barreiras electorais arbitrarias, ausencia de organismos independentes capaces de controlar a fraude, etc., etc. Todos estes problemas deben ser abordados con urxencia, e esos son os verdadeiros retos da nosa democracia. Non é, pois, de extrañar nese contexto onde esas son as evidencias sociais que en moitos casos os que de verdade sosteñen o sistema, os verdadeiros poderes fácticos, fagan unha cerrada defensa do actual sistema democrático e se entreguen a unha afanosa tarefa por disimular esa deformación dos principios democráticos máis elementais. E así, con frecuencia, se presentan reformas e normas que, baixo apariencia de democratizadoras, non son máis que simples lavados de cara ou un mero exercicio de reformismo social preventivo. Dende o meu punto de vista, este é o caso da proposición de lei sobre participación no Parlamento de Galicia que se nos presenta. Pola contra, nos entendemos que é necesario cambiar o paradigma, segundo o cal, a democracia é un don concedido, estático e constituído para pasar a ser entendida como un movimento aberto, dinámico e impulsado polo permanente alento constituinte da cidadanía. Pero, como decía ao principio, a proposición de lei presentada queda moi lonxe destes objetivos. E abarca únicamente algúns aspectos parciais. No título primeiro se recolle alguna modificación, de feito que se recolle o texto consolidado da Lei de Iniciativas Populares incorporando as achegas efectuadas pola Lei 9/2004 sobre iniciativas legislativas populares realizadas polo Bloque Nacionalista Galego, como perfectamente explicou. Un título segundo no que se abordan mecanismos para facer achegas ás leis durante o proceso de tramitación no Parlamento, algo que, como xa se dixo, xa existe na actualidade e que un éxito, cando menos, escaso. Un título terceiro no que se establece unha serie de mecanismos para que os cidadáns podan presentar proposicións non de lei para realizar esa función de impulso ao goberno, pero que en realidade tampouco incorpora ninguna novedade, porque isto xa o fan a cidadanía de xeito habitual trasladando as iniciativas que logo defenden os grupos parlamentares, dado que a proposición de lei que se fai non establece ninguna condición vinculante co feito de que esas iniciativas populares se presenten e logo finalmente sexan debatidos. Un título cuarto sobre preguntas ao goberno e un título cinco sobre o dereito de peticións. Como pode facilmente observarse, estamos diante de medidas pobres, timoratas e absolutamente insuficientes que tratan a cidadanía como un suxeito político inmaduro e absolutamente tutelado. A filosofía da norma consolida a democracia representativa e non avanza nun modelo de democracia participativa. E esta é realmente o verdadeiro reto e, polo tanto, nos defendemos unha visión absolutamente diferente. Por iso, presentamos 19 enmendas tratando de incorporar mecanismos de intervención directa da cidadanía no Parlamento. Por exemplo, nas enmendas 4, 5 e 6, o título terceiro, sobre o impulso de acción ao goberno a través de proposicións non de lei que pretenden algo moi sinxelo. Primeiro,
partindo do modelo existente nas iniciativas legislativas populares, pero con un número inferior de firmas, neste caso 2.500 firmas, que os cidadáns podan presentar proposicións non de lei, pero que sexan eles quen directamente ou en quen deleguen, esa función, podan defender esas proposicións non de lei no pleno ou na comisión. E, polo tanto, que en cada pleno ou en cada comisión se garanta que se inclúa no orden de día, cando menos, unha proposición non de lei cidadá de existir, por suposto, registrada na mesa do Parlamento. As enmendas 7, 8 e 9 van no mesmo sentido, pero no referente ás preguntas cidadás ao Goberno, pois nos entendemos que tamén deben ser eles quen podan efectuálas en primeira persoa, cun requisito de firmas de 1.500 firmas, e que o mesmo que sucede na iniciativa legislativa popular en as proposicións non de lei, de acordo ás enmendas que fixemos e en coherencia con elas, se podan defender, como decía, en primeira persoa. O número de firmas, igualmente entendemos que sería aí sí unha cuestión na que se podría debatir, non? Porque é difícil establecer cal é a barreira que garante esa proporcionalidade e representatividade, sobre eso sí se podería debatir. Dende logo, como decíamos, para nós a norma é absolutamente insuficiente, non só porque non hai unha transformación real sobre o xa existente, que máis ou menos queda igual, sino porque non se incorporan novos mecanismos de participación cidadá. E por iso nos queremos que ser un elemento fundamental. E a través das enmendas 10, 11, 12 e 13, introducimos, por exemplo, o que son os procesos de debate público participativo. Nos parece fundamental que a participación non se entenda só na parte final, senón tamén na fase de deliberación. E por iso é importante introducir mecanismos deliberativos. E por iso, a través deste mecanismo dos procesos de debates públicos participativos e a través dun número de firmas, neste caso nos propoñemos 10.000, á hora de abordar temas que son de especial relevancia para a cidadanía, pois podan constituirse, digamos, ese debate público no que se interveña abertamente diferentes axentes. Nos entendemos que reducir a participación e a consulta da xente solo durante unha vez cada 4 anos cando poden votar non é suficiente, porque durante a legislatura, durante esos 4 anos, se toman moitísimas decisións trascendentais sobre as cales a cidadanía debe de ter dereito a poder aportar a súa visión e a súa opinión. Na enmenda 4, 5 e 6, o título 3º, sobre impulso... Non, perdón, me equivoquei de enmenda. Enmendas número 14, número 15, o que establecemos son tamén as consultas participativas. Nese sentido, o que pensamos é que se podan articular preguntas sobre, non só a modo de referéndum nin enquisa, sino preguntas abertas sobre determinados temas para que a cidadanía, aínda que non teña un carácter vinculante, pero sí se fagan públicas cal é a opinión cidadanía sobre esos temas, digamos, de especial relevancia, teña a posibilidade de opinar e ser consultada. Neste caso, a través dun requisito de firmas, de 20.000 firmas, cando non sexa convocada de oficio polo propio goberno, que evidentemente quedaría habilitado para facelo. As enmendas 18, 19, as enmendas número 18 e 19 incluen un novo apartado que son os orzamentos participativos. O incluímos neste apartado, a pesar de que entendemos que os orzamentos participativos poden ter cabida noutros marcos normativos, porque nos referimos ao proceso de trámite parlamentar dos orzamentos, onde entendemos que nas comisións correspondentes onde se debaten os orzamentos deben ter cabida organizacións e colectivos que queran dar unha visión, digamos, apegada á súa problemática obxeto de debate. Nos creemos que os orzamentos son algo fundamental á hora de decidir políticas sobre servicios públicos fundamentais, sobre infraestructuras, sobre determinadas cuestións nas que a cidadanía debe ter espacio para poder aportar a súa visión, e creemos que nas comisións nas que se somete a debate os propios orzamentos e a lei de orzamentos debe estar ser aberta ao público. E, finalmente, unha cuestión que introducimos... Que vaya rematando, señor Vázquez. Se remato, é unha cuestión que nos parece fundamental avanzar e é que todos estes mecanismos de participación estén abertos a toda a cidadanía maior de 16 anos e non a maioría de idade, e non circunscribir esa participación
o censo electoral, ni tan siquiera o padrón, sino a condición de residente en Galicia, porque hay, como sabemos, moita xente, moitas persoas que residindo en Galicia, tendo a súa vida perfectamente integrada, como é o caso de moitas persoas inmigrantes, pero outros colectivos, non poden acceder a mecanismos de participación cidadana nas institucións. E creemos que deixar a estos colectivos fora das institucións é algo que nunha democracia que se considere tal non pode darse. Por eso esperamos que se sean asumidas estas enmendas e, dende logo, que se permita enriquecer unha lei que, de quedar como está, non vai a resolver nin o primeiro dos problemas que temos para mellorar a nosa democracia. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Vázquez. Polo Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra o señor Méndez Romero. Moitas gracias, señor presidente. No debate de totalidade deste proxecto de lei, este grupo manifestou a súa oposición a tramitación do mesmo por entender que non aportaba novedades relevantes con respecto á legislación vixente, unha legislación, por certo,